Un ano máis, a Ciga Saúde convoca unhas movilizacións de protesta e denuncia da intención de a Consellería de Sanidade de pechar máis de 1.200 camas durante o período estival, que para eles son 4 meses, culpabilizando os profesionais da sanidade de que esta medida se toma porque facemos uso do noso dereito a ter 30 días de vacacións. E, por outra banda, tamén argumenta a non disponibilidade de profesionais cando eso non é certo, porque só hai que mirar as persoas que están inscritas nas listaxes de contratación dos Sergas para ver que temos máis de 7.000 enfermeiras, máis de 5.000 celadores, máis de 5.000 auxiliares de enfermería e que estas traballadoras e traballadoras aspirantes a ser contratada nos Sergas só está traballando un 22%, un 15%, un 7% ou un 3%. Entón, esta medida é unha medida máis que fai a Consellería de Sanidade para desmantelar a sanidade pública, desprestixiar os profesionais que nela traballa e intentar derivar pacientes á privada. Publicaron unha lei de garantías como un dereito das usuarios e da poboación a ser entendido nuns prazos máximos, 60 días para intervención, 45 días de proba diagnóstica, e o que están a facer é poñendo todas as trabas para que esos prazos máximos se poidan cumplir dentro da sanidade pública. Cal é o obxectivo? O obxectivo é que, como di a propia lei, vostede poda ser atendido na sanidade pública ou na sanidade privada. Pero a maiores, se vostede dispón de recursos económicos suficientes, pode ir á sanidade privada, pagar do seu bolsillo esa intervención ou esa realización de proba diagnóstica que os Sergas xa lle devolverá os cartos, creando unha situación de indefensión ás persoas que non teñen recurso e agravando o seu sufrimento frente á enfermidade. Negáronse sistemáticamente a que na mesa sectorial, que órgano de negociación e participación, poidamos falar deste tema, poidamos ver si é verdade que se necesitan profesionais e como se podía paliar esa ausencia de ser o caso para manter a plena vixencia da asistencia sanitaria durante os meses de vacacións. Non faltan cartos!